decía o señor Quintela e a señora Lago, vamos a empezar o pleno, se nos parece. Bueno, celebramos un pleno extraordinario, que é o número 2 de febreiro, vale? Traemos dous asuntos para a orden do día. O primeiro é a aprobación da solicitude de participación no Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal POS Plus 2022 e do POS Adicional 1 2022 da Diputación Provincial da Coruña. A proposta ben dictaminada favorablemente na Comisión Informativa e pasou a lerbola, vale? Primeiro, participar no Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal Plan Único de Concellos POS Plus 2022 ca seguinte proposta: financiamento de gastos correntes que se deben no exercicio 2022 104.207,08, financiamento de investimentos, mellora de camiños en baños, son 97.075 da aportación da Diputación, unha achega municipal de 3.000 euros, un total de 100.075. A mellora da estrada en Jallambau, Miraflores, a aportación da Diputación 211.145,49, achega municipal 7.444,89 e un orzamento total de 218.590,38. A reducción de débeda con entidades financeiras 15.090,59. En total son a aportación da Diputación 427.443,91, a aportación do Concello 10.444,89 e un orzamento de total de 437.888,80. Aprobar o Plan Complementario do ano 2022, no que se inclúen os investimentos financeiramente sostibles que se indican a continuación: acondicionamento da Rúa Freixeiros 72.346,71, mellora da estrada de acceso a Badernado 72.901,83, mellora de camiños en Abelleira, Tal e Louro 114.152,85, mellora da avenida Porteliña, Rúa Fornos 102.570,16, total 371.971,55. E segundo, participar no Plan Provincial de Cooperación ás Obras de Servicio POS Adicional Plus 1/2022 con unha achega de 70.422,74, que son gastos sociais extraordinarios distribuídos na partida de ampliación e dotación de partidas municipais destinadas a axudas de emerxencia e axudas en especie para alimentación e educación, etc., 5.000 euros. Ampliación de servicio de axuda a domicilio 57.422,74, reforzo dos servicios e axudas económicas para respiro familiar e medidas de conciliación 8.000, total 70.422,74. Bueno, as obras escollidas recollen un pouco pois as distintas demandas que se foron planteando ao longo dos plenos deste último ano. O financiamento dos gastos correntes teñen a súa xustificación sobre todo no incremento bastante elevado da factura da luz, que estimamos pois en uns 40.000 euros, e tamén, bueno, pois en parte para cubrir as numerosas baixas que a estas alturas de febreiro xa levamos, que debemos levar pois como 15 aproximadamente no mes de xaneiro, polas circunstancias por todos conocidas de COVID e que nos están obligando pois a reforzar a contratación en distintos servicios do Concello. Como decía, bueno, as obras todas responden a necesidades creo que evidentes e pudestedes observar os proxectos e as fotos que aparecen dos distintos sitios nos que se pretende actuar, pois pudestedes comprobar a necesidade de todas estas obras. É certo que hai moitas obras máis necesarias, pero bueno, pretendemos con estas intervencións ir rematando completando as actuacións que se veñen facendo para tratar de deixar, bueno, pois os distintos lugares máis ou menos nunhas condicións, polo menos as vías principais de tránsito, pois mellores de como están. Intervención, señora González. Bueno, pois creemos que estamos en un dos plenos máis importantes do ano no Concello de Muros
si ben que o máis importante, lóxicamente, é dos presupostos, pero este tamén é un pleno moi importante, porque é onde vamos a distribuir as achegas que a Diputación da Coruña ten a ben a facerlle a todos os concellos pequenos, sobre todo. A cuantía do POS Plus deste ano, do POS adicional, do POS Plus, non nos parece suficiente. Non nos parece suficiente, señora alcaldesa, porque, como todos sabemos, non sei o resto dos concellos, pero o noso ten moitas carencias, hai moitas obras solicitadas, supoño que vostedes terán máis coñecemento que nós, pero nós que estamos na oposición tamén somos xente que estamos atendendo a xente que ven pedindo que se lle fagan, que se lle reformen moitas cousas e moitas obras que están pendentes no Concello. Sabemos que non chega para todo, pero confiamos, e deso falamos co señor presidente da Deputación, con Valentín, con o noso compañeiro, de que debería, na medida do posible, nos remanentes, pois a que se acordara aprobar ou polo menos financiar os proxectos que nós traemos aquí como obras complementarias, porque son importantísimas todas elas. Nas obras complementarias veñen varias parroquias. A noso o POS que se trae aquí non nos gusta, señora alcaldesa, e sinto decirlo, pero por varios motivos. Un dos motivos é porque gustaríanos, e xa sabemos que moitas veces non é posible, que se financiaran obras en todas as parroquias, e neste caso non se están financiando, pese a que sí sabemos que hai algunhas parroquias que teñen obras importantes todavía executándose, pero, bueno, creemos que todas as parroquias en iguales de condicións teñen os mesmos dereitos para que se lle axudique, ainda que sea unha pequena parte dese POS. Confiamos, como decimos, de que a Diputación da Coruña nos amplíe este POS e podamos meter o resto das obras que aquí vamos a aprobar, ou polo menos vamos a intentar aprobar hoxe. Un dos motivos máis importantes polo cal nós non podemos aprobar este plan que traen vostedes aquí é porque as obras que se propoñen executar aquí e aprobar aquí non queremos que sean suficientes ca cantidade aprobada no POS. Non queremos que sean suficientes porque solamente estamos falando de 2 obras e o resto pretenden vostedes metelo en gastos correntes. Nos creemos que esa partida de gastos correntes, e así o vamos a solicitar aquí, debíase meter en a execución de outra obra, porque, de feito, estamos, tal e como o di o título, o Plan de Cooperación de Obras e Servicios, co cal, xa que dá para o que dá, nos vamos a propoñer que, en vez de esa cuantía de 104.207,08, que en vez de que se dedique eso a gasto corrente, que se sustituya por a mellora de Avenida da Porteliña e Rúa Fornos. Non por nada, primeiro, porque a Avenida da Porteliña é unha parte da entrada do casco histórico e vai chegar o momento que non se vai poder entrar por aí porque esas pedras cederon e abaixo está oco, co cal creo que temos a obligación de manter o casco histórico e outra, a Rúa do Fornos pasa o mismo, o sea, non se pode transitar por ela. Que gustaríanos que foran todas, pero sobre todo polo motivo da entrada da Rúa Porteliña e porque a cuantía asemellase bastante a que vostedes queren poñer en gastos correntes, nos propoñemos ao grupo de goberno que en este POS que se cambie esta chega de gastos correntes por unha obra que non temos inconveniente en que fora outra, pero decimos, polos motivos que alegamos, esta que se parece máis nos números aos números que están aquí, para non ter que desfacer todo, que sabemos que o tempo non é moito, pois nos propoñemos eso. Vamos a condicionar o noso voto precisamente a que se cambie eso. Con respecto á mellora dos camiños de Baño, é unha obra solicitada por todos os veciños de Baño, unha obra que nós trouxemos aquí en varias ocasións, esta petición, porque prácticamente está intransitable, parecenos unha obra moi necesaria e que, bueno, que nos parece ben. Con respecto á mellora da estrada de Jallambau,
non nos parece mal esa obra, señora alcaldesa, porque ahora mismo, ali arriba, estánse construindo, un deles creo que xa está construído, dous edificios destinados ao turismo e hostelería que Muros demanda moito e que, claro, se nós non apoiamos ese tipo de construcción, ese tipo de inversións que se fixeron ali, estaríamos contradecíndonos, porque por un lado andamos pedindo que veña turismo e tal, e por outro lado estamos dicindo que non queremos que se potencien esas edificacións. Tamén temos que dicir aquí que non nos gusta que sea a obra que máis presuposto ten, e témolo que decir, señora alcaldesa, porque este camiño vai para unha casa que ten unha concelleira aquí, co cal, iso tamén hai que telo en conta. Que conste que nós con isto íbamos votar igual a favor se non fora o do gasto corrente. Por que? Porque creemos que é moi necesario para os establecementos de hostelería que hai ali. Que conste que tamén a concelleira non é a súa casa, tamén é outro centro hostelero, co cal, bueno, pero nós queremos deixar constancia de que os beneficiados entre eles é unha persona da corporación. E de momento nada máis. Esperamos a que nos diga algo sobre esa modificación. Señora Martínez. A nós parecenos increíble que eso non sirva de precedente, pero vou recoller as palabras da señora González de que este é un pleno importante. E parecenos un pouco increíble que non se faga un diálogo co resto das forzas políticas que están aquí representadas no Concello para realizar o proxecto deste POS. Polo tanto, é que xa non fai falta máis argumentación para votar en contra do POS. O sea, se non temos ningún tipo de vontade de diálogo, pois tampouco hai vontade de querer axudar a aprobar proxectos unilaterais. A verdade é que sorpréndeme bastante, igual ten que ver co cambio xeracional. Eu penso que o diálogo é superimportante, sobre todo cando hai un goberno en minoría, pero parece ser que ser a concelleira máis nova desta corporación, pois veño con ilusións que se rompen. Por agora nada máis. Moi ben, moitas gracias, señor Alfonso. Bueno, na primeira intervención só deixar constancia de que ao igual que o BNG e ao igual que o ano pasado non se nos deu nin a menor oportunidade xa non de propoñer, senón siquera de opinar sobre as obras que van ao POS. A primeira noticia que tivemos das obras que ían ao POS, a pesar de que se lle preguntou nalgún que outro pleno, foi cando nos chegou a convocatoria da comisión informativa. O cal, vindo de alguén que se fartou de falar de diálogo e de acordar as cousas, é bastante chocante. Na primeira intervención, nada máis. Moi ben, señora Sambade. Pois sí, eu creo que repetir e ir na mesma liña. Non necesitan o voto a favor, entendo que nos traen un trágala. Evidentemente, todas as obras son necesarias, non se lle vai a decir que non a calquera obra que poda ser boa para os veciños e as veciñas, pero que o traen así, sin máis, sin pedir propostas, colaboracións, sin comentar siquera, me parece pois unha falta de calidad democrática dentro do pleno, sendo un pleno tan importante. Por outro lado, a proposta da voceira socialista de incluir ou facer ese cambio de gasto corrente pola rúa Porteliña parece moi ben tamén. Moi ben. Bueno, pois, como decía antes, todas as propostas que traemos responden a distintas demandas que foron presentando os concelleiros ao longo dos plenos, co cal creo que escoitamos a súa opinión e a tivemos en conta a hora de elaborar estes proxectos. Bueno, o importe do gasto corrente está, eu creo que plenamente justificado por o que digo, porque todos, creo que cada un de nós nos tocou no bolsillo ou nos está tocando o incremento do coste da luz, que vai a ser importante e para o Concello vai a ser un gasto importante que non estaba previsto no orzamento porque non se esperaba semejante desfase e bueno,
Nos propoñémolo así, todos os concellos da contorna están destinando máis a mitade do POS, que non é o noso caso, a gasto corrente, porque todos están na mesma situación e o resto dos grupos pois están mostrando certa responsabilidade e apoiando esas propostas. En canto a que non hai obras en todas as parroquias, todas as probas que traemos tocan todas as parroquias do concello. A nós tamén, claro que nos gustaría poder achegar a máis, pero tamén hai que incidir en que o POS este ano, pois cada ano é menos. Este ano é pois uns 200.000 euros menos que o do 2019, por exemplo, e xa non digamos dos anos anteriores, que son pois entre 300 e 400.000 euros menos que do 2018 que o 2017. En canto a que a obra de Miraflores efectivamente toca a un establecemento de hostelería que é propiedade dunha das concelleiras, pois sí, porque neste concello e en esa corporación creo que hai unha cousa boa e é que todos os concelleiros vivimos aquí. Entonces, mal que ben, pois a todos nos vai a tocar en algún momento ter algunha obra na porta da casa. Creo que é o caso de varias das obras que propoñemos aquí. E, bueno, eso como se medie, pois que a obra do Cabo se fixo para favorecer a un establecemento de hostelería, cousa que non é verdad, era unha obra necesaria, igual que esta é unha carretera que corre un peligro serio de derrumbe en varias zonas, é unha zona conflictiva, é unha zona onde efectivamente pois está investindo en distintas iniciativas de carácter turístico e bueno, como digo, mal que ben, pois creo que a todos en algún momento, bueno, pois nos vai afectar as obras e non penso que por eso teñamos que deixar de facelas. O resto das obras tamén lle tocan as vivendas ou as propiedades de algún dos concelleiros desta corporación. En canto ao cambio xeracional, señora Martínez, bueno, non teño nada que decir, porque, bueno, se vostede se sinte moi diferente de nós, pois lamento escoitalo, pero creo que non é esa a razón do seu voto en contra. En fin. Vostede, señor Alfonso, non compareceu ningún dos tres concelleiros non adscritos á comisión informativa, polo tanto, efectivamente, non poderán opinar porque non viñeron. Polo demais, bueno, si vai a supoñer que teñamos, eu prefería que isto se aprobara por consenso, como creo que xa manifestou o seu voto en contra. Pediríalle que valorasen a posibilidade de incluir algunha das outras obras, pois como pode ser a Freixeiros ou Badernado, o cal nos daría certo margen para meter polo menos 40.000 euros ou 45.000 euros en gasto corrente para afrontar o gasto da luz. Pero, bueno, se non queren valorar ou non é posible e facer ese cambio, pois supón que polo menos a maioría da corporación vaya a votar a favor do POS, pois estaremos dispostos a asumilo porque é o que toca. Mire, pois nós somos conscientes da subida da luz e da necesidade de liquidez que ten este concello. Somos conscientes. Pero tamén somos conscientes, e vostedes tamén o saben, que dentro de poucas datas estás a recibir a devolución de Facenda, que vai ser unha cuantía bastante importante. Creo que con eso vaise subsanar a debilidade de liquidez que existe ahora mesmo no concello. E volvemos a repetir que este plan é precisamente para facer obras. Entón, gustaríanos votar a favor deste POS e a realidade é que vimos con a idea de votar a favor do POS, pero necesitamos que se inclúa esa obra. Non están dispostos a valorar a inclusión de ninguna obra. Bueno. Señora Martínez? A ver, a min tamén me encantaría que houbera unanimidade poder votar todos a favor do POS, pero como ben manifesta a señora alcaldesa, para poder votar todos a favor e para ter unanimidade, tens que contar co resto das forzas políticas, ten que haber diálogo, e polo tanto non pode excusarse en que as obras xa foron demandadas neste pleno polos distintos concelleiros dos distintos grupos políticos e simplemente pois eso usalo como arma ao seu favor para traer unha proposta unilateral. Nós xa dixemos na comisión a que nós si asistimos
de que parecíanos de pouco decoro non contar co resto dos grupos, e polo tanto volvemos a repetir aquí en pleno, e ante a falta de diálogo, por moi necesario que sean as obras, nós non podemos votar a favor. Moi ben. Señora Alfonso. Bueno, de que o POS conta cas aportacións de todos os grupos porque recolle as obras demandadas polos grupos nos distintos plenos. Pois máis razón para falar cos grupos e intentar consensuar cales van e non van no POS, porque hai obras que se propuseron aquí nos plenos e que non están en este POS. Fala de responsabilidade, e fala de responsabilidade ao mesmo tempo que trae unhas obras de un POS sin falar como mínimo con 2 grupos. Non sei se falou co Grupo Socialista, pero co BNG está claro que non, porque así o día a portavoz neste pleno, e co grupo de non adscritos tampouco falou. Non é un Perdón. grupo, Non é un grupo. Vale. Bueno, con nós. Cos non adscritos tampouco falou. Sí. Entón, falar de responsabilidade con estas cartas, a verdade é que é bastante atrevido. A min tamén me parece ben a proposta do Grupo Socialista. Bueno, pois entonces, señora Sambade, quere vostede facer unha intervención? No, eu pois, casi repito o mesmo, que estou sorprendida que desde o equipo de goberno non se trouxera isto un mínimamente traballado e acordado. Realmente, un dos plenos máis importantes son cousas que teñen unha transcendencia para o Concello e que non o trouxera, pois, eso, xa non co BNG nin cos 3 non adscritos, pero con quen foi a súa socia de goberno durante toda a legislatura, tampouco, a verdade é que extraña. Sorprende. Moi ben. Bueno, pois nós asumiremos a proposta mayoritaria, presentarémola pois como proposta para non estar votando modificacións, vale? Presentarémola como proposta en este pleno. Tamén teño que decir que isto vai significar que posiblemente pois teñamos que ir a un recoñecemento extrajudicial de crédito para poder pagar as facturas da luz, porque A ver se non. porque non creo que sea posible asumir o incremento exagerado que vai a ter, que xa está tendo o coste da luz. Entonces, a proposta quedaría a chega provincial 2022 aplicada á hora da Porteliña, vale, que ten un importe de 101.770, 102.000, perdón, 570 con 16. Ben. O resto quedaría igual, Baño 100.075 con 97.000 aportación da Diputación e Jallamao Miraflores con 211.145 con 49. O préstamo igual, o complementario quedaría en este caso disminuído no importe que respondente á obra da Porteliña, vale. Hai unha diferencia entre a chega e esta obra, Sí, bueno, a diferencia aportarémola pois polo Concello, a diferencia que hai. Non, a diferencia é a favor de... Bueno, pois disminuiremos a chega do Concello, son 2.000 euros, creo. Vale. Disminuiremos algunha das achegas propostas para ajustar o importe. Para cuadralo. Sí, vale. Porque vos sabedes que a cantidade que hai que solicitar a Diputación é unha cantidade pechada, non se pode cambiar. Polo tanto, bueno, entendo que este 361.000 pois vai a quedar menos 102.000, o sea, 259.000. E bueno, o secretario se encargará de axustar o cadro con estes impostos. Que poñeremos un porcentaje de aportación municipal nas súas obras. Como? Que poñeremos un porcentaje de aportación municipal nas súas obras. Vale. Manexamos, sí, manexamos máis ou menos un 10%, non? De aportación municipal, o importe total da obra era o que falábamos, máis ou menos. Bueno, axustamos a cantidad que son para que coincida... Máis ou menos para camiños en Baño, que se unha aportación municipal sobre 500 euros, ao mellor, para
para deporte libre e apuntado foi 100 euros, máis ou menos. Non me esperaba por esas cantidades. Vale. Sí, un pouco de eso. Vale. Vale. Ben, entonces pasamos a votar a proposta. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Bueno, pois queda aprobada a proposta. Ben, entramos como punto número 2, aprobación do proxecto modificado 2 do proxecto de ampliación de superficie de vestuarios, accesos e evacuación das instalacións do campo de fútbol Eleuterio Balaio, incluída no POS. Bueno, está tamén ben co informe favorable dictaminada favorablemente pola Comisión Informativa. Vale. A proposta, bueno, sabedes as diversas vicisitudes que pasou este proxecto. Quedou deserto por 2 veces, fixose un modificado que finalmente se adxudicou e a hora de facer a implantación, pois a empresa considerou que non iba a poder facer unha obra de calidade porque faltaba unha parte importante de estudio topográfico do terreo e o sistema de construcción non era adecuado para instalar ali. Se fixo outro modificado, se levou a aprobación á Diputación, a Diputación aprobouno e require pois unha aprobación, unha segunda ou terceira, xa non sei, aprobación polo Pleno. Intervención, señora González. Bueno, pois nós esperamos que por fin, dunha vez por todas, que se liciten estas obras, que se adxudiquen estas obras e que se poñan en funcionamiento eses vestuarios tan ansiados por todos os veciños e veciñas de Muros, porque hai ahora mismo hai unha gran cantidad de rapaces que están utilizando, rapaces e rapazas, que están utilizando esas instalacións e creo que bueno, que estamos dando un pouco de vergonza aí aos visitantes que veñen porque non están en condicións de nin altura ni moitísimo menos. Co cal esperemos que sea este o momento en que sexamos capaces de dar adiante e de ver esta obra feita na maior brevedade posible. Tamén pedimos que na licitación e na adxudicación das obras que acabamos de aprobar ahora mismo, que, por favor, o grupo de goberno que sea áxil e que se vexan rapidamente feitas, porque se ven o dos vestuarios ten prisa, o que tamén ten moitísima prisa é o camiño de Jallambao, porque creo que non se pode nin chegar á curva, No. Entonces é unha pena que teñamos ali 3 establecementos de hostelería e que a xente non poda acceder a eles e que o que vai quedar é que a xente chega a Muros, di que hai 3 establecementos novos, entre comillas, de hostelería, pero non podemos ir a eles e iso creo que é unha propaganda malísima, sobre todo nas primeiras visitas que se van a facer a eses sitios. Co cal pedimoslle, por favor, que axilicen na maneira do posible a adxudicación e o comenzo e a finalización de todas as obras. Moi ben. Moitas gracias. Señora Martínez. Pois nada, o tempo final acabou nos dando a razón. O Menegal xa avisou de que era mellor modificar o proxecto completo a primeira vez que se trouxo, cando se trouxo a primeira modificación. Vou ler textualmente na acta do pleno do 18 de novembro de 2019. A compañeira María Lago decía que prefería que se modifique o proxecto ben e que non simplemente se tache unha parte, porque ás veces é mellor que as cousas tarden un poquinho máis e que se fagan ben a que se faga unha chambonada cos vestuarios. E finalmente fixose unha chambonada no sentido de que houbo que volver a modificar o proxecto porque a Deputación do seu negativo por considerar unha modificación sustancial a que se trouxo aquí no primeiro modificado. E nada, basicamente, pois iso que nós xa avisamos en pleno, 2 anos máis tarde chega esta modificación e isto vai traer atraso nas seguintes obras do Eleuterio. Se xa tiñan atraso, pois agora vai seguir atrasándose cada vez máis. Nada máis. Moi ben. Señora Alfonso. Eu na primeira intervención nada. Señora Samar.
Bueno, eu con que isto é que xa me perdín, porque era un problema heredado, ibase solucionar en 5 minutos, despois resulta que se foron modificando, tampouco valeron, votar a favor e que se faga xa canto antes acabar dunha vez, porque non sei canto tempo se leva dándolle voltas a isto. Canto antes. Bueno, pois efectivamente é unha obra que foi unha chamorada desde o primeiro momento, vale? O que pasa que o procedimento require que se fagan determinados pasos que foi os que nós fixemos e que tuvemos que facer para poder chegar a este punto. Traémoslo con toda a axilidade, axilizamos as obras todo o que podemos, creo que non se nos pode acusar de falta de diligencia na execución das obras porque se fixeron todas as que estaban sin facer desde o ano 17, que estaban sin executar cando nos chegamos, a pesar da situación que pasamos todos. Esperamos nós tamén que se faga isto canto antes, somos os primeiros interesados en sacar as cousas para adiante e nada máis, que vai lixeiro e que se execute con toda a premura posible. Segundas intervencións? Nada máis, nós que imos a apoiar, lóxicamente, esa actuación. Vamos. Alfonso? Sí, bueno, di que foi unha chambonada, pode ser. En calquera caso parece mentira que un goberno tan eficiente tarde case 3 anos en arreglala con varias modificacións do proxecto. Así que se o primeiro proxecto tiña problemas, que é evidente que os tiña, as modificacións que fixo o actual grupo de goberno tan eficiente tamén as debía de ter, porque temos que chegar a casi 3 anos de goberno do Partido Popular para volver a traer outra vez a modificación dese proxecto. Así que, se falamos de chambonadas, creo que todos andamos ben das chambonadas, incluído o actual grupo de goberno. Moi ben, sabe que pasa, señor Alfonso? Que o directorio e de redactor dese proxecto pois necesitábamos a súa autorización para poder facer as modificacións. E, bueno, pues por algunha razón que se nos escapa, demorou todo posible esas cuestións e todo eso pois foi retrasando, non sabemos a instancias de quen, foi retrasando este asunto. O importante é que se vai a facer, trataremos de que desta vai a vencida, vale? Non é polo esforzo que nos poñemos en facelo, senón que ten o seu procedimento e as dificultades que nos encontramos pois foron importantes. Pasamos entonces a votar a proposta. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Moi ben, pois queda aprobado o proxecto modificado 2. Sin máis, entonces, damos por rematado o pleno. Moitas gracias e boas noites. Boas noites.